Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe repito o vídeo do ano pasado de todos os libros que lín en 2020, así que este ano traio todos os libros que lín en 2021. E bueno, este ano non houbo cuarentena de por medio, estive enliadísima este ano, así que por desgracia non lín todo o que me gustaría, pero bueno, non pasa nada e aquí vos traio, creo que son 15, así que empezamos. O primeiro libro que traio é Ons, de Carlos Meixide, é un libro en galego e xuvenil, acontece na illa de Ons, acontecen sucesos nesa illa e uns rapaces intentan solucionar ese caso, eses misterios que están acontecendo. E a verdade é que está moi ben, é así un libro moi curtiño. E sei que Carlos Meixide ten como diferentes historias, igual que Ons, ambientadas en distintos sitios de Galicia. Sei que tamén hai Arousa, e non sei cal máis hai, pero bueno, que hai así libros curtiños con historias ambientadas nestes sitios. Este libro, a verdade é que para xente nova está moi ben, é moi curtiño, lese nunha tarde, é bastante entretido, como que te mantén aí na intriga. O seguinte libro é el libro del autocuidado, que xa apareceu na miña canle no vídeo de un mes facendo o reto de beber 11 vasos de auga. E bueno, a doutora Jennifer Ashton, que é a autora, o que fai é irse retando cada mes nun hábito saludable distinto, porque ela dese conta de que os seus pacientes lles di tes que beber máis auga, tes que facer máis deporte e tal, ela pois ve que non os cumple, así que durante un ano se reta a sí mesma para mellorar a súa vida. E bueno, é un libro bastante motivador para cambiar de hábitos. Ademais ten como moita base científica de todos os hábitos e bueno, é verdade que sí que me motivou a intentalo. Non todos, pero sí que fui metendo así cousiñas na miña vida que para mellorala. O seguinte libro é El libro de los anhelos, de Sue Monk Kidd. Bueno, este libro vou non ler aquí porque o explica moitísimo mellor que a min. Una versión femenina del Nuevo Testamento a través del vibrante retrato de una mujer que trata de preservar y celebrar las historias de las mujeres. Bueno, este libro vai sobre a vida que podería ter tido, que é inventada, a muller de Jesús do cristianismo. Ana, que é a muller de Jesús neste caso, a verdade é que ten moitos soños, gusta de escribir, é como unha muller que non encaixa na época na que vive, entón como que se ve a figura da muller nesa época, ademais ambienta moitísimo o libro, o sea, estás como todo o rato pensando que estás aí realmente. É un libro que está moi ben escrito, polo menos a min encantoume. Eu non son unha persoa religiosa, non teño moita idea de religión católica, a verdade. Gustaríame saber máis por cultura xeral. Para mí este libro, ademais de estar aprendendo eu sobre religión, tamén foi unha historia preciosa, e a verdade é que para ser un libro tan gordo, que a mí non gusta ler libros tan gordos, mantívome aí intrigada, e de verdade non sei por qué, porque de verdade que non pensaba que me fose gustar tanto este libro, pero a verdade que me encantou. Bueno, o seguinte libro é, o mellor libro que lín este ano, anos anteriores seguramente tamén, é Tierra, de Eloi Moreno, e non o teño aquí porque yo deixei a todo o mundo. É un libro que trata moitísimos temas polémicos sobre a influencia das redes de comunicación nas persoas, sobre o medio ambiente, sobre o poder do diñeiro, sobre mil cousas, nunha historia que é super entretida, porque de verdade que é facilísima de ler, estás todo o rato pendente do que pasa, o sea, de verdade que se lee nada, é así un tochón, pero que se lee nada. É a historia, pasa mil cousas no libro, pero así a base do libro é que se vai facer un reality, entón, como ves, a influencia, o que teñen en conta para escoller as persoas que van ir ao reality, como se move todo por detrás. Bueno, é un libro maravilloso, de verdad maravilloso, así que o que máis vou recomendar de hoxe é Tierra, de Eloi Moreno. Grabadlo aquí. O seguinte libro, como xa dixen o ano pasado lín o anterior, este ano tiña que ler este, outra vez, Blue Moon, el espíritu de la laguna, de Laia López. É un libro con unhas ilustracións preciosísimas,
non hai spoiler aquí. É un libro con unhas ilustracións preciosísimas e, bueno, é a continuación de Strawberry Moon, La hija de la luna, creo que era. E nada, a verdade é que necesitaba saber que pasaba despois do primeiro libro e lin este, a min estes debuxos encantame, a historia me encanta, o sea que é de sereas, xa o dixen no anterior, e está super ben, a min encantame. O seguinte libro é Darío a diario, de Xela Arias, porque este ano no Día das Letras Galegas homenaxearon a esta autora. É un libro de poesía que lle dedica ao seu fillo. Bueno, non creo que sexa o seu mellor libro, pero e ademais é moi curtiño, pero a edición que lin eu, a verdade é que era preciosa. O sea, as ilustracións e todo, e bueno, esos son poemiñas así pequenos para o seu fillo. O seguinte libro que lin é Nación Mar, que é un libro preciosísimo, o sea, é un libro sobre barcos, vale? O sea, eu non pensaba que fose ler eu un libro sobre barcos. Este está en galego tamén, é de Xosé Iglesias, e vai como convertindo a estes barcos en seres mariños, como que cada barco ten asociado un animal, un polvo, unha balea, e vai como ten debuxos de o polvo convertíndose neste barco ou esta balea que se convirte neste barco, e son barcos reais que existiron, conta a historia destes barcos. Bueno, vou ler un cachiño do libro que teño aquí no móvil porque lle fixen foto porque me pareceu precioso. Surcarán algunha vez as esquilmadas baleas francas a nosa pupila? Veremos os cachalotes emerxer do abismo con un gran kraken entre os seus cairos? Cantas veces lle teremos que pedir perdón ao mar? A todos os deuses que arpoamos? Non sei, é precioso. É precioso como escribe, as ilustracións, e a verdade é que é un libro que non sei por que lío, porque de verdade que así de primeiras digo un libro sobre barcos, pero é que tan bonito, non sei, ata choras cos barcos. O seguinte libro que lín é Los asquerosos de Santiago Lorenzo, que é un libro que levaba moitísimo tempo querendo ler. Vou vos ensinar a portada porque é preciosa. E, bueno, un libro sobre un chico que, bueno, ocurren cousas e por motivos que xa veredes, ten que escapar, agocharse no monte nun sitio onde ninguén saiba que está, e vai como dándose conta de que en realidade non necesita tanto para vivir, tanto para ser feliz, e que cada vez vai necesitando menos. Entón, non sei, como que para a xente que lle gusta o tema monte, o tema vivir salvaxe, a verdade é que é un libro que te transporta a ese lugar. Santiago Lorenzo ten bastantes entrevistas de que el vive así, vive realmente fora da civilización, vamos a dicir. É un libro calmado, entón como que parece que é calmado porque el vive así. Non sei, a min transportou este lugar, e a verdade é que, bueno, tivo moitísimos premios, como vedes, está super ben. O seguinte libro, bueno, este verán, deume por outra vez volver á miña adolescencia, onde solo lía libros de amor. E, bueno, este verán lin Martina con vistas al mar. É un libro de amor. Os libros de amor, a verdade é que son bastante parecidos entre eles, pero este como que non é tan ñoño, tan irreal, como que non aparece a figura da muller como ai, un hombre que me quiere, non. Entón, como que é máis sano, amor sano. A verdade é que está ben, o sea, para ser un libro de amor que normalmente son o mesmo, este vos lo recomendo, de Elizabeth Benavent. E, bueno, eu en verán todos os días así enñoñada no libro, lino en nada, pero é que o salseo e o salseo. O seguinte libro é La Dolce Vita, de Ángela, supoño, Ángela Lombardo, El camino mediterráneo hacia la felicidad. É un libro sobre as mensaxes de Epicuro trasladado á época actual. A min fíxoseme un pouco denso, vale? Pero a verdade é que o que lees pois ten todo o sentido do mundo. É así con letra grande, separado, o sea, non é moi longo, pero bueno, a verdade é que este libro me costou máis do que esperaba. Me costou máis lelo. Pero bueno, ainda así, a verdade é que ten así cousas que che fan ver a túa vida, plantexarte cousas, o sea, a min esos libros encantan, os de autocoidado, os de ter unha vida máis saludable, así que para todos os que vos gusten os libros de autoaxuda ou autocuidado, a verdade é que está ben, o sea, a min gustoume, de verdade que me gustou, pero sí que se me fixo un pouco longo.
O seguinte libro, supoño que todos o coñeceredes, é La magia del orden, de Marie Kondo. A verdade é que pensaba que ia ser un libro un pouco máis como narrado, bueno, non sei como explicarlo, pero que é moi práctico, o sea, está todo feito para que ti vayas paso a paso, vale, paso 1, teño que facer isto, paso 2, isto. Entón, como que se non estás facendo un cambio de vida, un cambio de orden na túa casa, pois non ten tanto sentido lelo. Pero bueno, herramientas para ordenar tu casa y tu vida. La magia del orden. Eso, a ver, creo que todos coñecemos a Marie Kondo, así que non teño moito que dicir. Vale, o seguinte libro, bueno, é un libro moi curtiño que sacaron este ano e que me enamorei del e tiven que coller, que é un libro super curtiño, como vedes, e basicamente, bueno, é un libro que está ilustrado, como vedes, e ademais trae fotos, espera, bueno, perdóade polas uñas, pero é que se me están caendo todas. Bueno, ten fotos tamén, a verdade é que está moi ben, é un libro, basicamente, para que ti saibas como facer o cacho de San Xoán, as ervas de San Xoán, caderno de campo para facer o cacho. Explica moi ben como atopar as plantas, como identificalas, e bueno, para que queiras saber sobre isto, este libro está moi chulo, e eso sacaron este ano, As ervas de San Xoán, de Silvia Domínguez Torrado. O seguinte libro é 50 lugares mágicos de Galicia. É un libro que conta lendas, bueno, a ver, basicamente o título é 50 lugares mágicos de Galicia, pois conta os 50, está en castelán, 50 lugares mágicos de Galicia. E bueno, vai contando en cada lugar historias máxicas desos sitios, tradicións, rituais que se facían, e bueno, a min isto interésame bastante, así que para quen lle interese, este libro está super ben. O seguinte libro é Luna Roja, que é o último que lín, porque este de aí ainda o estou lendo. Luna Roja é un libro sobre a menstruación, sobre as crenzas que había antes e as crenzas que hai agora, sobre a relación entre a menstruación e distintas deusas do pasado, gregas, romanas, celtas. Vai contando como a relación entre a menstruación e a lúa, as fases lunares, ten moitísimos exercicios para que saibas como eres en cada fase, porque como que en cada fase da menstruación temos prevalencia a ser de distintas formas. A verdade é que che dá unha idea distinta, unha visión, un punto de vista distinto da menstruación, que está asociado normalmente a algo negativo, e non sei, como que pasas de pensar na menstruación como algo terrible que pasaba cada mes, que tens que aguantar a dor e todo eso, a pensar en que é algo máxico, porque está como que está moi influído pola maxia este libro, e como que te leva aos teus orixes, a non sei, como que é algo único que hai que apreciar, que ten mil cousas bonitas, así que bueno, a verdade é que se queredes cambiar o vosso punto de vista, este libro está moi ben para eso. Eso, ten moitísimos exercicios para que vayas controlando como eres, como son as túas fases na menstruación. O seguinte libro é Inch e Robbie, ou bueno, non sei como se pronuncia, de Carlos Meixide. É un libro que é de amor, pero non é unha historia amorosa como tal, senón que como que se ve os problemas que ten unha parella, e como desde os distintos puntos de vista, porque ás veces fala ela e ás veces fala el, pois como vive cada un esa relación. É unha parella holandesa que, bueno, que chega a Compostela e todas as vivencias que vive cada un. É un libro moi ameno de ler, é moi curtiño, e a verdade é que eso, é unha historia bastante distinta ao que estou eu afeita como historia de amor. E o último libro é este que ainda non rematei, a verdade é que vou bastante atrasada, o sea, non estou lendo seguido, senón que cada certo tempo leo un pouco. É Wanderlust, unha historia de caminar. É basicamente eso, o sea, por que caminamos, historias sobre caminar, non sei, o sea, tampouco vos podo dicir moito porque tampouco vou tan orientada, pero, por exemplo, fala das manifestacións, porque andamos nas manifestacións, o poder de camiñar, bueno, non sei,
xa vos contarei cando termine, pero bueno, por agora estou con este. E bueno, ata aquí o vídeo, deixo-vos todos os links aos libros na caixinha de descripción. Seguramente o ano que ven volvo a facer este vídeo, porque a verdade é que me motiva un montón a ler, como que ves tamén o teu ano en libros. E bueno, pois nada, ata aquí o vídeo e feliz ano.